Durante 2 xornadas, o venres e o sábado, o Pazo de Goiáns acollía a primeira edición da Feira Agroforestal. A actividade organizada polo Concello en colaboración co Obradoiro de Emprego en Xestión Forestal, que está a desenvolverse na localidade, tiña como principal obxectivo promover o traballo realizado polo alumnado na contorna do Pazo, o tempo que serviu tamén para poñer en contacto a distintos sectores vinculados ao eido agrario e forestal. Tamén témolo eso adicado ao tema educativo, para que o alumnado dos obradoiros de emprego que queira seguir formándose de maneira arreglada no eido forestal ou de xardinería, que teñan aquí hai stands con información. Temos un potencial na comarca forestal e creo que este tipo de iniciativas vai animar a xente e os alumnos a formarse e a formar novas empresas e, bueno, eu creo que é unha iniciativa moi boa. Grande éxito tivo tamén o simulador, no que os asistentes puideron aprender a manexar maquinaria pesada. A feira incluíu exhibicións de poda en altura, obradoiros de extracción de resina, de cultivo de setas shiitake ou apicultura, entre outros. Estánse realizando un taller de cultivo de shiitake en tronco, tamén se está realizando extracción de resina de pino que está facendo a comunidade de Montes de Baroña, que aquí agradecemos a súa aportación. Durante os 2 días da feira tamén houve unha exposición de maquinaria agrícola, na que tomaron parte numerosas empresas da zona, co fin de mostrar as últimas novidades para poder realizar traballos forestais e de xardinería.